Luís Bará anunciou hoxe en rolda de prensa os temas e prioridades que marcarán o calendario político do BNG de cara ao inicio do curso. Un calendario que estará marcado en Pontevedra pola ría e pola rede viaria. En primeiro termo, dende o BNG exixirán do Goberno Central a aprobación da caducidade del NOSA. Insistir na nosa demanda de que se aborde xa o desmantelamento da empresa El Nosa e que se desenvolva un proxecto de recuperación ambiental deses terreos que son do dominio público e que deben ser de uso público. Falamos de 12.000 metros cuadrados de terreos que son fundamentalmente terreos gañados ao mar mediante recheos. En relación a ENCE tamén pedirán que se elimine a prórroga concedida polo Partido Popular e a non tramitación do proxecto sectorial desta empresa. A dragaxe da ría de Pontevedra tamén será un dos asuntos principais na axenda dos nacionalistas. Tamén imos continuar demandando para o ano 2019, sin máis dilacións a este respecto, a dragaxe do río Lérez e do fondo da ría de Pontevedra, que, como sabemos xa, unha obra que leva prácticamente 7 anos de tramitación e coa que sempre hai algunha excusa para o seu retraso. Entón, imos presentar iniciativas e tamén vía, digamos, o debate das emendas dos orzamentos, imos dar a batalla tamén para esta cuestión, ademais de que Portos ten aínda outras obras pendentes como os portos de Covelo ou Raxó ou as demandas que hai respecto de Sanxenxo. E a rede viaria da provincia tamén estará moi presente nese calendario de prioridades coa mellora integral e a seguridade na rede de estradas da Xunta. Actuacións onde en todas elas se lle de prioridade aos peóns e ciclistas. E que estas actuacións, ademais, se fagan priorizando e primando a mobilidade peonil e ciclista e, polo tanto, a seguranza dos peóns e dos ciclistas, que son os elos máis febles da cadea, non? E tamén que se faga con criterios técnicos e non con criterios partidistas, porque o que estivemos vendo ata agora é que a Xunta aproba grandes investimentos para beneficiar a concellos gobernados polo Partido Popular, como os convenios asinados co Concello de Marín e o Concello de Sanxenxo para reformar as travesías urbanas de vías autonómicas, concretamente na rúa Concepción Arenal en Marín, cunha achega da Xunta de 1,6 millóns de euros, e tamén a rúa Progreso en Sanxenxo, que é a travesía urbana da PO 308, con 1,8 millóns de euros. Dende as filas do BNG no hemiciclo galego seguirán loitando, dixo esta mañá Bará, por estes temas e por moitos outros, como por exemplo o deterioro da sanidade pública na nosa comunidade.